Bueno, míster, dura derrota hoy en casa. ¿Cómo valora el partido? Bueno, pues creo que un partido difícil, sabíamos, porque conocemos o rival xa de enfrentarnos en varias ocasións esta temporada, da dificultad que ten a veces poder axustarse un equipo como o noso, non? Que, que ten que interpretar tamén todas as situacións que nos provoca o rival con un fútbol moi directo por momentos, en outros momentos atraéndonos e facéndonos saltar con moita xente, sacando moita xente fora para que todos temos que axustarnos aí. Era un partido para manter a calma, porque realmente o rival fai moitas cousas e era un partido para máis provocar os seus erros e aproveitalos e despois con balón ser un poquinho máis directo quizá do que fomos, intentando pues, con dous puntas ter un poquinho máis de chegada. É certo que eles nos apretan moi alto, emparexándonos, aí nos costou enlazar pases por dentro, intentamos tamén con entrada de Coque, de Iago un poquinho máis na base, ter un poquinho máis de control, pero nos costou, salvo algún destello individual de Coque por momentos. E bueno, despois na segunda parte intentamos cos trocos pues, ter un poquinho de control, volver a unha versión máis habitual do equipo e bueno, creo que demasiado estrés por ganar, por esa sensación, non? Dos tres partidos que levamos sin facelo despois de iniciarse o 2026, esa presión, ou esa excesiva presión, pues creo que foi o noso peor enemigo. Un partido para manter a calma, para estar tranquilos ante un rival que encaixa moi poucos goles, que sempre fai partidos moi cerrados, moi parellos e que un equipo que manexa moi ben este tipo de escenarios, porque ao final é un campo pequeno, que lles dá para manexar moi ben os momentos de partido, con experiencia, con xogadores que teñen moito talento arriba. Bueno, para min, un dos mellores equipos a nivel de fútbol do grupo, e que nos sacou un poquinho das nosas casillas, facendo que non estuveramos cómodos en ningún momento, nin na primeira parte, nin na segunda. Despois, o 0-1 unha pérdida de balón nunha transición que non podemos... Decir, debemos saber onde temos que sacar o primeiro pase cando recuperamos e o facemos mal e iso supón que les podan correr porque é un equipo moi vertical que chega con moitos xogadores de segunda línea á área e aí nos costou interpretar. Despois do 0-1, pues creo que o intentamos, creo que tuvemos algunha opción, con Ander, con Coque abrindo xa o campo moito máis, intentando sacar moito balón fora para a partir de aí pues, generar progresión ou en algún xiro pues, tamén cargar a área, pero bueno, en este campo cando vas por detrás é difícil 11 para 11 impoñerse. Bueno, creo que todo o que foi sucedendo desde o inicio, desde o plantexamento, porque creo que tal e como nos esperábamos que nos xogaran, optamos por dous puntas, que despois creo que non foi o adecuado. Despois intentamos volver a controlar o partido con entrada de Meli, de Diego, de Iago por diante e aí pues, tamén sufrimos o gol e creo que todo o que foi sucedendo foi negativo para nós. Pero sobre todo creo que esa excesiva presión por pensar que temos que ganar e porque creo que os partidos nesta categoría se deciden por detalles, incluso nas segundas partes ou nos minutos finales moitas veces, e estábamos ante un equipo que sabe competir, que sabe manexar os diferentes escenarios de partido, que encaixa pouco. O partido requería de tranquilidade, de quizá máis experiencia da que nós temos dentro do plantel. Bueno, non é excusa porque o falamos e quizá pues, nós tamén tiñamos que bueno, facerles ver as cousas a eles un poquinho diferentes. O que está claro que temos que traballar e mellorar. A nivel ofensivo temos que ser capaces de xerar máis. Parece que levamos uns partidos que nos costa, non? Incluso creer en que pues, temos potencial, que realmente o temos. Bueno, quizá hasta este momento con esta idea ou con este modelo estábamos cómodos, igual temos que plantearnos pues, modificar cousas para que o equipo volva a ser competitivo, pero é certo que tamén viñamos de partidos nos que o equipo competía moi ben e que bueno, ao final, pues eso, detalles que marcan partidos, creo que temos que volver a esa versión, a non encaixar, a ser un equipo que produzca máis, insistir e recuperar tamén a mellor versión de algún futbolista que creo que ahora mismo a nivel de confianza está peor. E bueno, temos moito traballo por diante de análisis, de entrenamiento, de modificar certas cosas que nos permitan ser máis competitivos no próximo partido.